Muy buena gente, ¿qué tal? Bienvenidos a un nuevo vídeo de Non Vale Furar. Está a piques de comenzar a tempada en la tercera división galega. E con ella también comienzan, como no podía ser de otro xeito, los vídeos de YouTube. Así es, Vieito, voltamos con fuerza. E hoxe imos botar a vista atrás para facer o 11 de ouro do Grupo Sur da terceira división galega que nos quedaba aí pendiente. Efectivamente, xa fixéramos un vídeo do Grupo Norte e agora tocaba o propio con este Grupo Sur. Estaría moi ben que para refrescar un pouquinho a memoria lle botarades un ollo ao anterior vídeo, o do 11 de ouro do Grupo Norte. E así, pois tamén podedes comparar os dous equipos e comentarnos despois cal vos gustou máis. Pois sen máis dilación, arrincamos, que seguro que estades desexando saber quenes son os 11 elexidos deste gran 11 do Grupo Sur da Terceira División. Somos Dani Cabo e Vieito Baliño. E isto é... Non Vale Furar. Xa sabedes, non podemos escoller a máis de 2 xogadores por equipo para que así sexa o máis variado posible. En canto ao esquema empregado será un clásico 4-4-2, fútbol de toda a vida. Sen inventos, iso é. Comecemos pois pola portería. O noso primeiro elexido é un catalán que se saíu na súa primeira tempada en Vila García, concretamente no campo da Lomba. Álex Cobo é o noso elexido para realizar paradas felinas e dar ordes dende a portería. Vaya ano se cascou o ex do Deportivo da Coruña. O guardameta de 25 anos tivo que competir co gran Manu Taboas, o que lle quitou o posto e foi chave para os de Rafa Sáez para conseguir o ascenso de categoría. 18 partidos como titular e só 11 goles encaixados. Cobo deu un auténtico recital. Na memoria de toda a xente da Lomba quedará aquela parada decisiva ante o Estradense. E non é nada fácil pararlle un penalti ao bo de Brais Calvo, o Gliño. É tanto, querido Vipo, e cos furos que lle mete, eh? Pasamos agora á defensa, onde temos un lateral de garantías que comparte vestiario con Álex Cobo. Exacto, Javi Fontán ocupará un posto na zaga. Xa non sabemos que dicir deste tremendo xogadorazo de tan só 20 niños. O canteirán do Celta foi o futbolista con máis minutos da primeira plantilla arlequinada durante esta campaña pasada. A súa evolución foi tremenda, Vieito. 26 partidos titular e máis de 2.300 minutos con 2 goles. Unha defensa intensísima e uns pulmóns que xa quixeran algúns. O Touro Fontán está no noso 11 de ouro. No centro da zaga temos unha parella de centrais moi fiable. O primeiro é todo un auténtico veterano dos campos de fútbol galegos. Seguro que xa vos facedes unha pequena idea de quen é, non, Pillabans? Home, no, o Kaiser Despiñedo. Dani Portela será o noso central titular. O defensor de 34 anos fixe un temporadón con 26 partidos titular e importantísimo na zaga menos goleada do campeonato. Calquera vai ao choque con este home, Cabo. Que seguridade e que xogo aéreo. Ademais, esa liña de 3 formada por Portela con Germán Novoa e Manu Mariña xa é todo un clásico de Fran Justo. Moi merecido. E acompañando a Dani Portela topamos a un home que fixo tal tempada que acabou fichando polo Pontevedra. Si, señor, Samu Santos, que xogou no Choco a pasada campaña, é o noso elixido. Saída de balón, seguridade, polivalencia e moita proxección para este defensor de tan só 20 aniños. Pois que viva a xuventude, claro que sí. Samu acumulou máis de 1.500 minutos e anotou 3 goles, nada mal. E contanos, Cabo, quen é o cuarto elexido nesta liña defensiva de auténtico luxo? No lateral esquerdo atopamos a outro futbolista que cambiou de aires este verán tras realizar un curso espectacular na terceira división. Para atopalo temos que viaxar a Cangas do Morrazo. A chorar a Cangas, home! A chorar non, oh. Alí seleccionamos a Brais Martínez, unha das revelacións da categoría. Aos seus 18 anos e no seu debut na categoría xogou máis de 2.300 minutos e foi peza chave na gran tempada dos do Morrazo. 26 partidos e todos como titular, o Gliño, eh? Este xogador zurdo saído da canteira do Valmiñor fichou este ano polo Bergantiños, polo que competirá en segunda ref, non está nada mal. E ollo, que é outro xogador moi novo que incluímos no 11, veñen forte as novas xeracións. Como dicías ti, viva a xuventude!
Nos xa estamos algo cascadetes, vieito, pero bueno, é o que hai. Pasamos agora ao medio do campo, onde atopamos a un futbolista espectacular, e quedome moi corto. Renan Zanelli volveu facer das súas na categoría, esta vez no potente Arenteiro. Un xogador que o ten absolutamente todo. Como me gusta o Carioca, cabo. Titular indiscutible para Fran Justo, dirixindo, mandando e marcando dende a medular. Unha zurda que ben podería ser unha luva. Un auténtico mestre do futebol. Renan Zanelli xogou máis de 2100 minutos onde anotou 8 goles. Clases de balompé, Baliño. Que gusto velo sobre o verde. En Espiñedo teñen moi boa sorte con el. Este ano levará o dorsal número 10, o cal non é para nada sorprendente. Acompañando a Renan Zanelli no centro do campo, colocamos a un futbolista con un pouco máis de vocación ofensiva. Trátase de Brais Pepinazos Calvo, o calidoso mediapunta do Estradense. Os seus 28 anos, o de Milladoiro ven de facer unha das mellores tempadas da súa vida, sendo peza clave dun dos mellores equipos que tivo a sorte de ver a afección da Estrada en toda a historia. Brais anotou nada máis e nada menos que 10 goles, a cifra máis alta de toda a súa carreira na terceira división. Ademais, grazas ao seu espectacular golpeo de balón, tamén regalou un bon número de asistencias aos seus compañeiros. E todo isto sen falar de que prácticamente todo o xogo ofensivo dos de Alberto Mariano pasaba polas súas botas. Moita, moita clase. Despois deste eixo da medular totalmente escandaloso, esperad a ver a que futbolistas colocamos nas bandas. No perfil dereito, o noso elexido é Antonio Vera, do Barco. Este atacante de 24 anos chegaba a Valdeorras ca vitola de xogador moi importante, procedente do Córdoba. Así é, e a verdade é que non decepcionou, pódese dicir que estivo á altura das expectativas. Vera disputou 30 partidos nos que logrou anotar 12 goles, sendo unha das estrelas do equipo ourensán. Un xogador vertical, polivalente e con moitísimo talento que xa conta con bastante experiencia na segunda división B. Un auténtico crack para o noso 11. E pola banda esquerda colocamos a outro futbolista moi novo e con moitísimo fútbol nas súas botas. Estamos falando de Martín Rafael, canteirando o Celta que despuntou esta tempada no Choco. E tanto despuntou que o Coruxo andivo rápido para fichalo neste mercado de verán, polo que a xoia de Soutomaior xogará esta tempada na segunda ref. A pesar da súa xuventude, pois non hai que esquecer que este rapaz naceu no ano 2000, foi quen de marcar 7 goles nos 22 partidos que xogou durante a tempada pasada. Un xogador fantástico que foi durante anos unha das mellores perlas da canteira celeste. De feito, foi peza clave do mellor cadete B da historia do Celta, ano no que enchufou 38 chicharros. Iso fixo que fora convocado pola selección española sub-16. Case nada. Un crack, igual que os dous xogadores que temos para o gol. O primeiro deles é outro xogador do equipo da miña terra. Non é outro que o 10 do Estradense, Juanín. O dianteiro de Vedra fixo unha tempada fantástica anotando 12 dianas, co que realizou o seu mellor ano a nivel goleador. Ademais, nun equipo como o Estradense, que moitas veces non xogaba cunha referencia clara arriba, os movimentos de Juanín caendo as bandas ou baixando a recibir eran ouro puro para os de Alberto Mariano. Tan importante foi que partiu como titular nos 27 partidos que estivo dispoñible. E por último, acompañando a Juanín en punta de lanza, optamos por un xogador que tiña que estar no 11 sí ou sí. Para nós foi un dos mellores xogadores de toda a categoría durante a tempada pasada. Está clarísimo, estamos a falar de Luismi, do Alondras. Outro que tamén bateu o seu propio récord de goles nunha tempada, con 11 en 27 partidos. A verdade é que Luismi tivo momentos na tempada que pareceu un xogador imparable. Rapidez, verticalidade, calidade, desborde e, sobre todo, moito olfato goleador. Luismi foi o crack dun Alondras que realizou moi boa tempada, sendo o maior argumento ofensivo dos de Cangas. Tan boa tempada fixo que o Arousa reclutouno para as súas filas, polo que este ano, que vai comezar, xogará en segunda ref cos de Vila García. Bueno, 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 menudo equipazo que nos quedou, de auténticos tolos. E vos, que pensades? Que opinades deste equipo? É mellor ou peor co que fixemos do Grupo Norte? Molladevos. Poñédenos todas estas cousiñas nos comentarios por aquí abaixo, as vosas impresións, eso que vos parece o vídeo, as comparativas entre
o 11 de ouro do Grupo Norte e do Grupo Sur. E polo demais, xa sabedes, un pouquiño de sempre, seguidnos nas nosas redes sociais, especialmente en Twitter, Instagram e Twitch, que pouco a pouco iremos comezando cos nosos directos. E xa sabedes, vémonos no vindeiro vídeo de Non Vale Furar, onde seguiremos falando do fútbol que máis nos gusta.